A conta atrás para San Ramón xa comezou para un dos doces máis agardados da festa. A panadería Pan Comido recupera a súa coñecida tarta de San Ramón e este ano incorpora unha novidade. Por primeira vez venderana tamén diante da capela. Un ano máis, a tarta de San Ramón de Pan Comido chega a estas datas como un dos produtos máis demandados da pastelería. Un doce que, aínda que ten a súa época forte nestes días, se traballa durante todo o ano pola demanda que xera. Si, de feito é unha tarta que estamos traballando todo o ano porque pola demanda que ten. É unha tarta con unha base de masa quebrada, frutos secos, tofe e chocolate. Ten unha elaboración bastante complicada, pero o resultado merece a pena. A xerente do negocio explica que non se trata dun produto que só se poida solicitar por encargo. A elaboración faise ao longo do ano, aínda que con maior intensidade durante o verán e especialmente nos días previos á celebración de San Ramón. Traballamos durante o ano, sí que é verdade que non as facemos sempre, pois para darlle a xente tamén un margen para tal. Despois sí que nesta época xa no verán, porque ten moitísima demanda, e agora máis estes días, claro. Este ano, dende Pan Comido, dan un paso máis. Por primeira vez levará as súas tartas ata o propio lugar da celebración para poñelas á venda diante da capela. Este ano, por primeira vez, vamos ir co posto ali a vendelas diante da capilla, que é unha idea que nos levaba anos rondando, que nunca, por falta de tempo e tal, nunca levamos a cabo, pero este ano damos o paso. Unha iniciativa coa que buscan aproveitar o movemento de persoas durante a festa, pero tamén conseguir que o produto e a propia marca cheguen a novos clientes. Fai tempo que estábamos rondando esa idea, porque parecenos que, aparte de ser nós os únicos que elaboramos, ali o día propio parecenos que pode ser un bo día de ventas, que xente que non nos conoce ou non conoce a tarta, creo que nos pode dar visibilidade, non? Do produto, mas a nós, obviamente, a marca. A tarta tamén se pode mercar en formato máis pequeno. Son as tartaletas, pensadas para compartir e que tamén están a ter unha gran acollida entre a clientela. En canto aos prezos, a tartaleta custa 4 euros, mentres que a tarta grande se vende por 18 euros, un produto que, segundo recoñecen, ten cada ano máis demanda. Sí, é un produto que sale moito, a verdade é que ten moita demanda. Pan Comido prepara xa a súa presenza en San Ramón, unha cita que convidan a chegarse, gozar da festa e, por suposto, probar esta elaboración. Hai que ir a San Ramón, comer, beber, disfrutar e probar a tarta.